O pasado 23 de febreiro, o Pleno da Corporación Municipal de Noia aprobaba a realización dunha auditoría interna para constatar se os pagos efectuados no proxecto da Praza de Abastos se corresponden coas certificacións de obra ante a existencia de informes negativos por parte de intervención. Transcorridas xa tres semanas, a Marea denuncia que o Goberno non presentou a documentación requirida, mentres que a obra segue paralizada. De manterse esta situación, dende a Marea advirten que emprenderán accións legais para que a Xustiza determine se a actuación se axusta ou non á legalidade. Dada a magnitude da obra, orzamentada en máis dun millón de euros, a Marea insiste en que debería terse executado con todas as garantías e seguindo a normativa en materia de contratación.